Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo vídeo, benvidos a un novo repaso de festival. Nesta ocasión imos ir cara a Pantón, cara a Lugo, porque o 30 e 31 de agosto ten lugar o festival 13 Rois que xa estades vendo en pantalla. Alucinade co festival, alucinade co cartel, porque son 2 días de moita música, concertos o venres tarde-noite, sábado tarde-noite, pero atención, porque o sábado ao mediodía hai unha sesión vermú con bastantes actuacións gratis nun entorno absolutamente inmellorable. Vamos a ir cun repaso moi rápido, o cartel xa está desvendo, pero vamos a ir cun repaso bastante rápido para que coñecedes un poquinho máis algún nome e así unha recomendación personal, porque comezará o espectáculo co Mago Teto. Haberá tamén unha sesión DJ e atención, para os máis pequenos, Peter Punk e Bres das Hortas, punk infantil, punk para que os pequenos xa se vayan entrando en calorciño dende moi novos, xa coñezan o que é a música, o que é o punk. Seguirá o Trezo Reis que as situacións de Baturruca, atención, a Moevo, ides a flipar, diredes, buah, que fai a Moevo aquí? Ides a flipar ca súa actuación, o sea, sen palabras, porque vos vai a alucinar. Exeria, un dos grupos que está pouquiño a pouco facendo o seu camiño no mundo da música, dos que máis ganas teño de ver. Atención a isto tamén, nome moi recomendable, anotade, Tian GZ e, por suposto, os festicultores que volverán a animar as previas, seguramente fagan como ano pasado, un caminiño para levarnos cara onde está a música. Seguirá o espectáculo, seguirá o 13 Roeis, cas actuacións de Xavier Vizcaíno, atención, Pauliña, que voz ten Pauliña, que guai ten que ser o seu directo, nunca vin en directo e promete ser moi guai. Javi Maneiro, cantante e líder dos Herederos da Cruz, que nesta ocasión estará co seu proxecto en solitario e atención, dúas das actuacións que van ser máis potentes do festival. Por un lado Arritmia e por outro Rebelión do Inframundo, que os seus directos, sen dúbida, son para moverse e facer cardio dende o primeiro segundo. Estes dous nomes que veñen agora, bueno, tres, pero estes dous son recomendacións personales porque los de Marras, se non os coñecedes, ide correndo a Spotify a escoitar a súa música. Vos ides a facer fans dende a primeira nota que entre polos vosos oídos. Sara Socas, quen siga un pouquiño, quen coñeza algo das batallas de gallos, de improvisación, a ides a coñecer, ven que a súa música en solitario, ven a presentarnos un proxecto que sen dúbida, o vos lo digo, se non sodes fans do rap ou do hip hop, da igual, porque ca súa voz, ca súa forma de improvisar, ca súa forma de rapear, vos ides a quedar absolutamente apampados. Atención a isto, porque Sober, Sabia e Esquizo ofrecerán posiblemente o que vai a ser o concerto máis especial deste festival, un concerto para nostálxicos, un concerto para os que a música destas agrupacións foron a nosa banda sonora durante moitísimo tempo. Seguirá, ollo, porque os nomes que quedan tamén son absolutamente increíbles. Green Valley, Fillas de Cassandra, o mellor grupo dos mellores grupos que hai agora mesmo en Galicia, Anati House e o broche de ouro a este cartel absolutamente increíble o poñerán Sociedade Alcohólica. E atención, porque, lembrar, que o 13 Roeis está no seu quinto aniversario, está organizado por unha asociación sen ánimo de lucro, os abonos para os 2 días están agora mesmo a un precio de tan só, ollo, tan só 25 euros, tan só 25 euros, e demais tedes acampada de balde. Para a acampada tes que entrar na súa página web, cubrir ali un formulario para que se faga unha idea da xente que ten pensado acudir a montar a súa tienda, pero, repito, 25 euros, abono, acampada de balde, este pedazo de cartel, salvo que teñades outro plan xa que non poidades cambiar, 30 e 31 de agosto tedes que estar en Pantón, en Lugo, para visitar o 13